Dende hoxe xa está activo o Servizo de Salvamento e Socorrismo nas praias de Ribeira para garantir así a seguridade e o benestar dos bañistas este verán. Serán un total de 23 socorristas, un número superior ao de anos anteriores, cumprindo así un compromiso adquirido o pasado ano polo Concello. Comprometémonos o ano pasado a ampliar o número de socorristas cos que contan os areais de Ribeira e cumprimos con ese mandato que nos puxemos ante a veciñanza de Ribeira. Hoxe presentamos un servizo de socorrismo de 23 persoas, o completo da relación de postos de traballo que ten hoxe en día o Concello. Ademais de aumentar o persoal que prestará servizo nos areais para atender calquera incidencia que poida xurdir neles, tamén se ampliou o número de praias. A Coroso, Vilar e a Ladeira sumaránse este ano Castro Catía e Riazor. Vanse vixiar as praias de Coroso, do Vilar, da Ladeira, pero tamén as de Castro Catía e de Riazor. Son importantes melloras para a Ribeira porque imos ver como se mellora a seguridade das praias e, por tanto, haberá profesionais nestes 5 areais prestando servizo e que as persoas do noso Concello poidan desfrutar dunhas praias de maneira segura. Despois de non solicitar a bandeira azul, hemos desbloqueado unha cantidade de socorristas moi importante que nos vai permitir ter socorristas en casi todas as praias do Concello, polo tanto a seguridade que é o servizo de socorrismo vai estar garantizado durante todo o verán para todos os veciños e os visitantes de Ribeira, o cal nos enche de orgullo, nos parece que é unha decisión moi acertada. O servizo, financiado na súa maior parte con fondos propios, estará operativo dende hoxe ata o 15 de setembro.